tamén ao mesmo tempo son como árboles, é como naturaleza muerta, non? Por eso que parecen, non son tan grandes, pero parecen moi grandes. Estas van 6. Van en grupos de 3. Pues estamos con este proxecto de Nova York que se inaugura al fin o día 25 de abril. Vamos a ver, aí temos esta exposición se fai en Park Avenue entre a 60 e a 64. Está un momo ao lado e aí se van a colocar como 10 esculturas. 6 delas van en 2 grupos que son de pizarra e as outras son de metal. E aí van a estar hasta finales de septiembre, 6 meses casi. Pois aí unha vai nunha parte do semáforo e outra vai no outro. E despois van estas de metal, que estas son formas, pero deixan ver. E estas son rasgos, como rasgos, que haría moito peixe gordo. E o que puxen foi adaptar unhas obras aí. Sí, porque o noso ollo ven horizontal, non ven vertical. E é como o mar, ti ves o mar. Despois a nos dá a información, miramos o espacio e dai deseñamos un traballo que encaixe dentro das normativas que hai por sitio. Un ano xa? Un ano que estuve ali mirando os espacios. Fui unha Semana Santa. Seré buscar formas que tuveran unhas dimensións da escala de estar ao aire libre, pero tamén que non pesaran. Por eso utilicei a idea do metal, que este non pesa, pero sin embargo en volumen, ten moito colorido e alegra moito a alma, non? E despois isto tamén vai encima das flores, digamos que vai flotando encima das... Agora están os tulipáns, pero despois xa poñen as flores da temporada de verán, e digamos que é todo un conxunto de armonía entre a escultura e o paisaje. Boteiro, aí onde os poñer aí non é fácil, porque isto é de champion. O sea, isto é un fito importante, quero dicir. Isto é de champion. É o solomillo de Nova York. Teñen unha escala. Porque se fala máis grande cos semáforos que tes aí entre grande e non é grande, pero outra é unha escala máis humana. Son moi afortunado, pero ao mesmo tempo non o digieres dunha maneira moi feliz, sino que é unha maneira moi responsable. Sí, porque sabes que iso conleva seriedade, porque non podes andar xogando, senón non estás aí. De todas formas, esta é unha escala máis grande, non da que vai estar aquí? Sí, un pouco máis. É veño, non? Sí.